Ben, eu preséntome a estas eleccións que o aval de ter unha xestión eficaz, honesta, cun equipo sólido para converter Santiago nun referente de políticas urbanísticas, económicas, ambientais, feministas. Preséntome para facer iso nun espazo e nun contexto onde non vai haber maiorías absolutas, onde non vai haber gobernos da dereita e onde o único que imos decidir o 26 de maio non é só quen se vai sentar na alcaldía, senón que imos definir cales son as políticas que se van facer nos próximos 4 anos. E nesas políticas a presenza do BNG é unha garantía de que esas políticas vayan ser unhas políticas transformadoras, de esquerda e galeguizadoras. O BNG nunca defrauda. Por iso quero pedir o voto para todas aquelas persoas decepcionadas coas promesas incumpridas, para todas aquelas persoas que queren un Santiago inclusivo, para as mulleres que queren ser donas do seu futuro, para mozos e mozas que participan por primeira vez nestas eleccións, para con todos estes vimbios construirmos a Compostela do futuro co BNG no goberno. Grazas, señora Sanmartín.